Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. María Victoria Berján Cid é unha señora no seu amplo uso da palabra, pois no seu ser conflúen todas as características que o señorío ben entendido desenrola. Victoria é unha muller valente dentro da súa timidez, é unha dama da palabra, mestre da lingua, é unha poeta con sensibilidade suprema. Pero Victoria non só nos demostra a súa sensibilidade e dominio ca palabra, ela tamén nos fai chegar a súa arte pictórica coas súas delicadas pinturas. Para min é unha honra compartir espazo con ela no grupo cultural Nós a xente do redor. Pois ben, esta polifacética artista, hoxe, no número 20 da nosa revista, regálanos un delicioso poema que titula Folla quixera ser, que tentarei poñer voz. Folla quixera ser. Cal folla que o outono mutila, que con crueldade fire de decrepituz tinge e despiadadamente lanza o vento. Cal esa folla que se ergue, que rexurde, revive e reverdece, retorna victoriosa a súa árbore, a aquela pola da que pendía, e a derrota arrincou cruelmente. Cal esa renacida desafiante folla, cando os vaivéns da vida me quebran, me lanzan a mercede do vento, e tras danzar en remuíños de dor, vencida e abatida, cae a terra. Como a ela, saiba loitar e levarme, voar embriosas as de esperanza, para acadar a ramaxe dos sonos rotos, aquelas ilusións que venceu o desencanto, esquivando o temor ao risco, a ser lacerada, de novo agraviada, a ser vulnerada outra vez. Grazas, María Victoria.